Bueno, e hoxe imos a falar con Octavio dun dos animais máis fascinantes, a verdade, do planeta. As tartarugas surcan os nosos océanos dende hai miles de anos, moitas delas son quen de vivir séculos, imaginen, imperturbables aí baixas augas, vendo pasar o tempo. Coñecémolas polo que vemos nas películas. Saen dun oviño, agóchanse na súa coiraza e non destacan precisamente pola súa velocidade. É o que moitos asociamos ás tartarugas, pero este réptil é un animal moito máis interesante do que puidera parecer a simple vista. De feito, sabían que a tartaruga apareceu como especie moito antes que o Tyrannosaurus Rex? Pois así é, a súa linaxe procede da prehistoria e isto débese a que é unha experta en supervivencia. De feito, hai evidencia de tartarugas que sobreviviron a naufraxios, grandes xeadas e ata erupcións volcánicas. De feito, presentámosvos a Jonathan, o animal terrestre máis vello do mundo. Esta tartaruga naceu sobre o 1830 nas Illas Seychelles. É dicir, que nos seus case 200 anos viviu a invención do teléfono, o automóvil ou a penicilina. E pode que sexan lentas, pero para o que queren. Miren como lle bota os dentes a esta salchicha, visto e non visto. Pero se hai algo que destacar da tartaruga son as súas dotes de orientación. Poden atravesar o océano sen perderse e cando nacen os bebés o brillo da lúa guíos ata chegar ao mar. É un dos espectáculos máis fermosos da natureza. Bueno, pois falando de cousas fermosas espectaculares, estamos aquí con Octavio e Apolo, non? Apolo, vendo como se fai esta pedazo tartaruga, pois está, digamos, ollando pro noso plató espectacular. Canto pesa esta tartaruga, Octavio? Mira, pesa aproximadamente uns 30 kilos. É enorme, está alucinando na casa. Bueno, a tartaruga, claro, puxéchela aquí por riba da mesa, estamos lle pondo cousiñas para comer, porque claro, non queremos que meta a cabeciña para dentro. Entendo que as tartarugas meten a cabeciña para dentro cando non lles gusta o que, non? O panorama que teñen diante. A súa protección, precisamente, é o caparazón que teñen, que non é nin máis nin menos que feito como temos nosas uñas, é dicir, de queratina. E iso é un caparazón que, fíxate unha cousa importantísima que moi pouca xente sabe. Nos tempos, na Idade Media, que xa existían, evidentemente, porque estas tartarugas son dinosaurios tamén, como sempre todo o que traigo aquí, xa se utilizaban tamén como escudos. Que me dis? Ti, cando collían a tartaruga, moitas veces collían esas tartarugas, as metían nos barcos cando iban de viaxes longos, esas tartarugas levan moito tempo sin comer, se desangran, bebían a sangre, eses guerreiros, e despois comían a carne, que aínda se sigue comendo en algúns sitios, en Brasil, en África, etcétera, etcétera. Podo tocar, non? Por suposto. Claro, porque isto, digamos, para as tartarugas, non? Este caparazón é como o seu esquelete, non? É un esquelete que é totalmente exterior. É dicir, non pensedes que isto é algo que leva aí como un caperucho e nada máis, senón que leva terminacións nerviosas, se leva un golpe, sufre, lle vale para moitísimas cousas. Cantos anos ten esta tortuga? 12 anos. 12 anos, o sea que é, vamos, unha nena aínda. É nova. Date conta que empezan a mocear aproximadamente sobre os 10 anos, pero poden estar vivindo hasta os 80 anos. Ata os 80 anos? Para que vexades un poquinho como é. A ver. Fixade vos. Como é macho, é cóncava. Ah? Para que cando mocea, ca súa noiva, pois poida facer as súas cousas pois máis... Ei, non te rides tanto. Así, bueno... Está intentando tirar o tapete, Octavio. Non te preocupes. Tranquila, se non deixámola no chan, se queres. Sí, podémosla deixar rochar un pouquiño. Mira, vámola deixar rochar. A ver que tal se afai. Vais a portar de maravilla, si xa verás. Bueno, faime moita gracia tamén as patas que ten, non? Porque son como moi curiosa a forma, tamén os ribetes, non? Chámanlle tamén tartarugas de espolóns, porque cando fan o niño, que na area, o que fan é facer un burato moi grande, e que para que sirven os espolóns? Para botar esa terra fora e para meter os ovos dentro, as femias. Cando fan o amor, o macho fai uns berridos
En serio? Pero unha cousa podería facelos, pero non o vou facer eu. Así te imaginas Porque xa. despois se Se lle ríen de mí. pomos un anaquiño de zanahoria, Sí. é dicir, como comen as tartarugas? Bueno, Axúdanse ahora as porque patas ou ahora non? porque está inhibida, no. Ah. Pero mira. Ai, mira. ponlle algo, a ver se... Aí, meteu iso para dentro. Ah, bueno, saca A ver, se temos sorte e habemos comer. Está aí un pouco, claro, me estará dicindo Apolo, onde me metiches, querido Octavio? Sabedes unha cousa importante, se estuvera comendo é que estaba moi tranquila, pero de todas formas, o que lles gusta moitísimo e é necesario sempre é que teñan calor. Ah, sí? Sí. Estas tortugas de terra que... Sí, sobre todo, ademais, en Galicia. Durante o día poden estar tomando sol, que lles gusta moitísimo, porque teñen que estar a unha temperatura importantísima, e unha temperatura alta, sobre 25 graus, non menos, e pola noite hai que poñerles unha lámpara, precisamente para que non lles dé o frío. Ah, sí, o que vexo, Octavio, claro, as tartarugas teñen fama de lentas, pero esta, mira, se non a collemos, vai se nos do plató, é dicir... Bueno, por aí claro, andará. pero estas na casa entendo que hai que telas nunha leira, que poidan moverse, pero que non escapen tampouco, Hai que telas nunha leira, non hai que telas na casa, teñen que ter terra, teñen que ter auga para beber, non lles gusta moito meterse na auga, pero sí que lles gusta andar pola terra, e hai que darse conta de que se temos unha tartaruga podemos ter tamén un macho e unha femia para que se fagan compañía. Ah, Aínda que non son seres sociales, e son seres que poden vivir en soledade, pero si é certo que cando van poñeros... Date conta unha cousa, mira, este é un macho. Facemos unha cousiña, Octavio, porque se nos está indo de plano. Sí. Imos a collela. Collo así. Veña, imos a collela porque váisenos do plato. Váisenos do plano. E non te vayas. Rescatámola, pómola outra vez no punto de partida. Vente Ou pa aí aquí. na mesiña. Aí para que a vexan ben na casa, claro que sí. Así quieta. O que pasa, claro, vai ser... Non que te arráplanos a preocupes, mesa. no. É que pesa moito, E non te preocupes, porque para atrás non pode ir. Vale, se non pómola outra vez no punto de inicio, que Apolo quere explorar. A ver, Bueno, nos dicías que é mellor de telas ter dúas, non? Sí, Na mellor casa. ter dúas. E sabedes, queres que che conte unha curiosidade? Claro. Que a xente está na casa pensando. É como isto de... Pasa unha cousa curiosísima. Si estamos nunha temperatura, se hai máis humidade, Sí? serían femias as que salen nos ovos, despois de 120 días. Que me dis? Si é por debaixo dunha temperatura e por debaixo dunha humidade, son machos. Ah, que vos curioso. E 120 días teñen que estar os Mais ou menos, ovos... aproximadamente. Poden ser 90, poden ser 95, poden ser 100. O que vemos aí na casa, claro, non sei se lle chega o son, pero está como resoplando a tartaruga, Sí, non? O sea, fan efectivamente. sons, fan, non? Bueno, non che quero contar, como che decía antes, Sí. que fan así unha cousa... No momento do coito, aí sí. son... Bueno, a verdade é que teñen unha forma, non? Son animais, claro, dicías antes, Octavio, son como os dinosaurios, levan con nós, é un animal case xurásico, non? Bueno, é un animal xurásico, porque leva entre nós pois moitísimos anos. E esa, precisamente, esa velocidade que ten... Mira, se cadra a zanahoria, non, pero o zapato vai Ah, chupapar. mira, sí. Bueno, pero non morde No, as non tartarugas, che vai trabar, que saibamos, non. Ah, vale. Bueno, Ponte pues pa aquí para que te dalle a vexa, volta, por si para que te acaso. vexa a cámara. Así. Por si acaso descubrimos... Mirad porque- unha cousa. Mira que pasada, eh? Estos realmente son originarios do Sahel, é dicir, de Senegal, de Gambia, desa zona de por aí abaixo, que é onde fai moita calor. E entonces aquí temos que tela con un CITES, é dicir, cunha carta, que realmente nos diga que está totalmente legalizada. Porque, claro, onde se pode mercar unha tartaruga destas? É dicir, a todo isto. Claro, entendo que é absolutamente legal teros unha tartaruga destas características. É legal se tes unha carta CITES. E que iso? Unha carta CITES quere decir que é un certificado para ter animais, un certificado internacional que che permite ter este tipo de animais ou outros, e entonces hai CITES para todo tipo de animais que sexan salvaxes ou que estean en perigo de extinción, etc. etc. Ajá. Non che quero decir que acollas porque non... Non vou poder con ti ela, sabes o non? que pensa isto. Veña, vou intentalo, a ver, que xa me Non, vou te axudar. Buah, non podo, Pesa moitísimo, que barbaridade. E, por certo, estas tartarugas hibernan? No inverno que fan? Sí, hibernan. O que pasa é que aquí, por exemplo, non lles gusta moito tampouco. Ahora cambiou moito o tempo. Entonces, o que fan é, en vez de estar hibernando, o que fan é dormir durante moitas horas ao día. Ah, sí. Pero salen moito a pasear, se fai sol. Se chove,
Se fai un tempo frío, van estar máis metidas dentro dun sitio, van estar máis tapadas. Non lles gusta moita auga, non te penses que... E o que che pregunto sempre, Octavio, cos animais así máis exóticos, fan compañía de verdade, é dicir, recoñecen os donos ou as donas? Claro, sin ningún tipo de dúbida. Ademais, ese cerebro reptiliano que temos todos, non nos esquezamos, ese cerebro reptiliano o que fai é que precisamente eles tamén se lembren do que é un perigo para eles, pero tamén de quen é o que os coida, quen é o que lles dá a comida, quen é o que lles proporciona a comida, os cariños tamén, porque non? Porque todos necesitamos un pouco de compañía. As tartarugas que sí ou sí van a sobrevivir os seus donos, non? Sexan que sexan, porque unha tartaruga como esta, canto pode chegar a vivir, Octavio? Pois mira, en catividade pode chegar a vivir aproximadamente sobre uns 100 anos. 100 anos esta tartaruga? E se está fora, pois ao mellor son 70, 80, 50, depende un pouco da vida que leve. E por último, que depredadores teñen este tipo de tartarugas? Porque as vemos, non, tan con ese caparazón tan enorme, este peso, ao final dis, quen pode acabar cunha tartaruga así? Ten poucos. Ten poucos? Ten depredadores que son carroñeiros. Quere dicir, se nós vemos unha tartaruga xa está morta, entra o raposo, entra o lobo, entra o can, entra calquer tipo de depredador, porque cando está así é imposible que lle fagan nada. Por qué? Porque por máis que fagan, meten as patas e meten a cabeza e as patas de diante e de atrás, todas dentro do seu caparazón, e aí é imposible que poidan facer absolutamente nada. Claro, porque entendo que elas, o mínimo que vexan unha ameaza, métense para dentro, métense non? para dentro. Mira, ahora, mira, velo, aí xa está, para dentro. Pero mira, se eu lle toco aquí ahora, mira, aí está. Como refunfuña, Mira. Sí. Aí o tedes. Xa vemos, Apolo, que pasada. Apolo. Están alucinando na casa. Unha pasada, 80 kilos, non? Dicías 70, canto pesa? No, bueno, ahora mismo pesa, pues, pode pesar unos 30 kilos aproximadamente, Non, pero estás xa é en abondo. forma, Octavio, estás en forma, querido Octavio. Bueno, moitas grazas, Queres como darlle un sempre. bico? No, vimos a deixalo así, é unha distancia prudencial. Grazas, querido Grazas a vos, Octavio, por como sempre. traernos a Apolo, co que vos gusta na casa coñecer a estas criaturiñas que nos presenta o noso Octavio no termómetro.